Era unha ameaza que se supoñía erradicada de España desde os anos 90, ata o 28 de novembro, cando dous xabarís apareceron mortos no Parque Natural de Collserola, na provincia de Barcelona. A peste porcina africana volvía ao terceiro produtor mundial de carne de porco e o primeiro exportador da Unión, e o impacto foi inmediato. De los 400 certificados de exportación para productos de porcino a 104 países, un tercio se encuentra bloqueado en estos momentos. A mala nova é que deses 104 países, só 24 aceptan limitar o veto ás provincias afectadas. A boa é que un deles é o noso primeiro comprador extracomunitario, a China. Pero outra vintena de estados decidiron pechar a porta a todo o porco español, sexa cal sexa a súa orixe. Ese foco de peste porcina que apareceu en Barcelona, pois está a 1000 kilómetros de Galicia, non ten sentido pois que o porcino de Galicia teña limitacións cando Francia está a moita menos distante. Sobre todo, Xapón e México son os países que máis nos preocupan ahora mismo. Desde Galicia hai exportacións directas a Xapón, hai varias industrias que exportan directamente. E tamén hai grandes matadeiros portugueses que abastecense de porco galego que tamén exportan a Xapón. O virus da peste porcina non se transmite a humanos, pero é letal entre animais. Este es un virus que no afecta en absoluto a la especie humana. Lo que sí que afecta es a la especie porcina y a los jabalíes, porque es una enfermedad mortal, una mortalidad elevadísima en algunos casos. A prioridade das autoridades foi cercar o virus nun perímetro de 6 kilómetros. Del xa sacaron máis de medio cento de xabarís mortos, aínda que só 13 deles pola peste. Trabajaremos integrados con ellos, principalmente en la búsqueda de cadáveres durante el día y luego en la extracción segura o biosanitariamente segura de esos restos, transporte de muestras y de los propios animales. A Generalitat pediulles aos veciños de 91 concellos que non poñan un pé nun radio de 20 kilómetros da zona cero, e os que o fan practícaselles unha desinfección estricta, por medo a que unha bota ou unha roda leve o virus a algunha das 39 granxas da zona. Polo momento conseguiron evitalo. A primeira hipótese sobre a orixe do gromo foi que algún animal comese carne contaminada tras remexer no lixo. Puede ser que venga pues, un alimento, un embutido en mal estado en una zona donde pasan muchos camiones y áreas de servicio. Pero días despois esa teoría deixaba paso a outra, a da fuga dun laboratorio. O virus que matou os xabarís de Collserola non coincide co que circula polos 13 países comunitarios con focos activos. Este centro de investigación en sanidade animal, a 1 kilómetro de onde apareceron os primeiros casos, é o principal sospeitoso. El origen lo sabremos, pero esta prueba no es concluyente. Hay varias opciones abiertas, por lo tanto, pido prudencia. O caso puxo o foco na sobrepoboación de xabarís, que se multiplicaron por 4 nos últimos 20 anos. Fálanse de unha poboación de máis de 1,5 millón de animais en toda España e cos correspondentes, maioría deles, na cornisa cantábrica. A Xunta vende anunciar máis batidas nas 4 comarcas con maior peso do sector porcino, Terra Cha, A Limia, Betanzos e Odeza. Agora imos ir e máis cara donde están ubicadas as granxas, pero agora mesmo podese cazar xabarín todos os días sin límite de cabezas no 80% do territorio galego ata febreiro, e habrá que pensar se isto se ten que ampliar. En 2024, España exportou porco por valor de 8.700 millóns de euros, o 11% de todas as nosas vendas agroalimentarias. Unha historia de éxito cun futuro agora ameazado.